Bueno, boa tarde. Gracias, Jorge, por as túas palabras. Gracias, Alberto, alcalde do Bolo, por convidarme a participar nestas xornadas no inicio da celebración da conmemoración do 400 aniversario da construción do Santuario das Ermidas, ou debería decir das Ermitas, como o Valdeorrés, dese galego con influencia castelá que tanto falamos por aquí, por a nosa comarca. Para min é unha satisfacción. Tamén quixera agradecer ao delegado da Xunta de Galicia en Ourense, Manolo, que se achegase hasta aquí, e tamén a EMA do Inorde por a aposta que fai o Inorde por a promoción da nosa contorna da comarca de Valdeorras e especialmente das Ermidas. Sei que é un ben patrimonial especialmente querido na Diputación de Ourense, e tamén, quería agradecer toda a asistencia de alcaldes, concelleiros e amigos das Ermidas xa. A verdade é que eu creo que todos os que estamos aquí en algún momento peregrinamos ou viñemos ás Ermidas de pequeno. Eu penso que os meus máis antigos recordos que teño de festa foi nas Ermidas, no Adro, comendo aquelas rosquillas porque me traía a miña avoa, e era sempre un motivo de celebración. E mesmo eu fui un peregrino desde a rúa, sendo moi novo, con 10 ou 11 anos, peregrinei hasta as Ermidas. Quere dicir que o Santuario das Ermidas, que todos levamos dentro, é algo que sempre está presente na nosa vida. E como decía antes Mari Carmen, as Ermidas non é só do Bolo, o alcalde e membros da corporación e cidadáns do Bolo. As Ermidas é de toda Valdeorras, fundamentalmente. Eu vexo xente de Carballeda de Valdeorras, do Barco, de Vilamartín, da Rúa, de Petín, do Bolo, seguro, de Manzaneda, está o seu alcalde aquí, e probablemente haxa xente de Viana e de máis lugares de influencia deste santuario, que non só foi ao longo dos séculos de historia que ten, non só foi un centro religioso e cultural e patrimonial como de primeira magnitude por o seu estilo artístico no que está construído, sino tamén eu creo que hai que agradecer, sobre todo, poñer en valor o seu nivel educativo, porque as Ermidas, o Seminario Menor das Ermidas, ademais de ser o lugar no que se formaron moitas vocacións sacerdotais, tamén foi o lugar onde moita xente da contorna hai tempo puido comezar a ler, a saber as primeiras reglas, a estudiar,